O boxeo galego tomará noia, o Agustín Mouriz acolle o 25 e 26 de maio o Campeonato Galego Élite. Os gañadores faránse cun billete para competir no Campeonato de España que se celebrará en León. Xa se está convertendo en costume que Noia sexa o lugar elixido para disputar campeonatos a nivel autonómico. Este mes de maio, a vila non só acollerá a final da Copa Galicia de Fútbol Sala que se disputa mañá, xa que o 25 e o 26 será a capital galega do boxeo. O Agustín Mouriz abrirá as súas portas para albergar o Campeonato Galego Élite desta disciplina. Vai ser organizado polo Club SKT Noia, o cal lle damos as gracias por esta e polas outras veladas que sempre son un éxito. Damos enhorabuena tamén que é un club que está crecendo bastante e que quere dicir que están facendo ben as cousas e que o boxeo que está en auge. Invitamos a todo o mundo que veña a presenciar os combates no que vamos a ter representación de Noia, o noso campeón Silver, tamén vai pelear gorras, entonces creo que van a dar un gran espectáculo. O mellor boxeo galego terá como epicentro a Noia. Todos los mejores pesos de la categoría saldrán los campeones gallegos, los cuales después irá el día 15 de julio irán al Campeonato de España. Los que salgan de aquí ganadores irán al Campeonato de España en León. Y después de esta pues tenemos otros proyectos hechos, que será para el 13 de julio. Vamos a poner a Noia en el sitio que se merece en el boxeo, como antes fue. Que antes era un detonante para todo esto del boxeo, los deportes de contacto, y queremos conseguir que suene otra vez. O Campeonato Galego de Élite de Boxeo conta tamén coa colaboración da Federación Galega de Boxeo. Noia sempre foi un centro moi importante para os deportes de combate. O próximo día 24, 25 e 26 deste mes o que vamos ver é o Campeonato Élite masculino e femenino, onde vamos a ver a élite do boxeo galego. Temos que dar as gracias á Diputación da Coruña, que é a patrocinadora deste evento, e como non ao Concello de Noia, que cada vez que o chamamos, pois aí está, sempre dando todo, colaborando, igual que a Xunta de Galicia. Para nós, non temos nunca ninguna dúbida, cando se trata de Noia, de que vai ser un éxito. Nesta cita participarán boxadores de todos os pesos. Pesos masculino todos, vai estar 54, 57, 60, 63 e medio, 67, 71, 75, 80, 86 e menos de 92, es decir, casi todos os pesos están completos. Nas categorías femininas creo que hai 4, non é o mismo que cando estamos a falar das categorías bases, porque nas categorías bases hai máis nenas. Por qué? Porque o boxeo feminino empezou fai pouco e van medrando pouco a pouco. Quen destaca o auxe que está a ter o boxeo feminino, a concelleira de Xuventude Laura Salgado agradeceu a labor do SKT na organización deste Campeonato Galego Élite e enxalzou o crecemento que ven registrando nos últimos tempos. Algo que demostra o traballo que se está facendo e que animamos a que siga traballando nesta liña e que o clube siga medrando, que podamos seguir facendo moitos eventos deportivos desta categoría con eles, que as entradas xa están á venta na Cafetería Perla e na Taberna do Lelo, así tamén no Ludus. Cada un xa pode adquirir as súas entradas e nada máis que invitar a todo o mundo a que participe desta gran festa do boxeo. Velada que se vivirá no Agustín Mouriz o 25 e 26 de maio.